Comezamos agora o primeiro certame de Super Woden GP de acerta os resultados. Non temos un nome, o nome estamos traballando niso. Entón, como vos dicía, tedes aí abaixo, pois alguén se acaba de incorporar, aí abaixo tedes un botón que pon aí nas recompensas de Canle. Hai unha cousa que pon Prediction Woden GP e vos o que tedes que poñer é o dato que se vos pida, que pode ser posición ou tempo. En cada propa iremoslo dicindo. Entón, por exemplo, un exemplo que vou facer eu, pois eu creo que nesta vou quedar cuarto. Pois ponemos aquí cuarto e dou aquí enviar e vemos que aquí Recuncho Gamer dixo cuarto. Pois moi ben. Entón, anotaríamolo, aquí non imos ter un Excel, isto é un traballo laborioso de varias semanas facendo aquí infraestructura. Entón, nun Excel imos ir anotando isto e logo, pois imos sumando os puntos, como vos comentaba, que máis se chegue 5, e logo na seguinte posición que máis se cheguen 3, despois 2, despois 1. Se hai empate tras posicións, pois mesmo punto para todas as persoas que marcan a mesma puntuación. Entón, primeira proba que imos facer, neste caso, pois vai ser... vamos ver por aquí, cal temos por aquí interesante. Mantra Hill, Astral Speedway Rain, vale, estos son varios circuitos. Intentarei darvos un pouco unha pista do que penso que pode pasar en cada circuito. Entón, teñimos ir con este que ten máis curvas. Vemos que aquí teño unha estrela, aínda que eu creo que en algún momento xa xogando no portátil tiven máis. Entón, pídenos un coche de 150. Vale, pois imos ir pillar un coche. Creo que teño un de 132, co cal está aí no tope. 167, pasámonos. 144, que é co que comezamos o xogo. Temos o 132, perdón, 144 son os cábalos de potencia, 132 sería a potencia en xeral co manexo e todo iso a media ponderada. Entón, un coche de 132, imos ir a este circuito de neve que se chama Snowy Chicken Nights, que son as noites do pito nevado. Noites do pito nevado, pito de polo, enténdese, non? Non me sexades porcos. Entón, sería nesta carreira. E cal sería a posición? Así que imos sacar aquí un contador que non o teña preparado, pero bueno, imos facer un contador a partir de agora. Vou contar 3 minutos, tedes para poñer aí a vosa predición e a partir de xa. Entón, teño aquí un contador. Todo o que poñas de aquí hasta que volva a escribir no chat o tema de que xa non podedes poñer a proposta, pois entrarán e molas metendo no Excel. Así que neste caso, pois iso, que pode ser? Pois eu creo que pode ser unha experiencia semellante que pasou antes. Pode quedar segundo, pero igual se non fago moi ben cuarto. Eu creo que pode andar por aí, máis ou menos co tipo de coche que levo e todo isto é o que hai. Así que iso, temos a primeira predicción que entra por aí de Jair Balea, que ímolo ir anotando xa. Vou anotando os vosos nomes tamén. O primeiro vimos tardar un pouco máis porque teño que anotar os nomes, logo xa simplemente adxudicarlo. Balea di un terceiro posto. Temos por aí un Tilbegal que di un segundo. Que di segundo premio. Bueno, se alguén se incorpora na segunda ronda pode participar. O que pasa que perde, como se na primeira ronda, pois non acertase para nada. Nada, iso. Tedes ainda dixen a 10 segundos antes das 18, antes de que sen as 19, así que hasta que den as 21. 50 segundos, pois tedes aquí tempo. Despois sabemos que xa somos menos e xa estamos todos respondidos. Da primeira, pois vou xerizando máis. Quédanos por aí dos que andades falando por chat. Pois está aí Dieguito, Baru. Se queredes, non sei se tedes dúbidas tamén de onde se fai, sería aí dando ya o botón abaixo esquerda do chat que pon cunchos, que vos poño en cunchos, ou recompensas da Canle, non sei exactamente como os pon, e darlle aí o icono de 20 cunchos, predición Woden. E a partir de aí, pois poñedes a vosa posición que vos chame. Podedes copiar, quero dicir, de momento podedes copiar a alguén, porque se vos di o corpo terceiro ou segundo, pois podes poñer terceiro ou segundo. E se non, pois poñer outra cousa, tampouco é obligatorio copiar en todo. Imos ter música de fondo, así que se mova isto de fondo así un poquinho mentres. Polo demais, cousas de recuncho, imos contando mentres. Imos ter comezo de tempada, por fin, porque estou de pretempada. Sí, estamos a 15 de novembro, estou de pretempada. A semana que ven comezamos tempada e non sabemos se luns ou martes, esta cousa así, pero imos comezar. Xa vos digo, os luns van ser días de podcast, como imos falar un pouquiño máis, nos teremos unha pregunta, todo iso.
Lembramos aí, Baru, di aí que primeiro, moi ben. Imos anotar aí a Baru. Graciñas por participar. Claro, cada vez que anoto, vedes que se vai a música. É así o sistema. Baru ten confianza. Dos que andabades por aí, faltame Dieguito, e se non, pois vai, está a cousa de momento entre tres, que logo igual chega alguén que acerta todas e ainda pode remontar, porque por exemplo, aí está Calurio entrando aí, ainda quedaría un pouquiño, bueno, quedaría un pouquiño, sí, 20 segundos, segunda marca que teño aquí. Calurio entra, hasta que escriban no chat, non os perder moito hasta o final, que senón igual co tema do retardo, pois quedade fora nesta. Calurio puxo primeiro tamén, verdade? Teño aquí primeiro. Ti podes, eu podo, claro que podo. Por poder, por poder podo. Ah, que isto é pretempada. Sí, isto sigue sendo pretempada. De feito, a miña idea é igual que facer toda a tempada que sexa pretempada. Miña idea é que isto é pretempada, que isto é un gag. Vou contar a historia, por se alguén queda entrar. Vou contar a historia. Isto é un show de que fan Osvaldo Digón e outros músicos de aquí de Coruña, que é unha banda ficticia de rock. Entón eles suben dous monologuistas e din, bueno, imos agora co concerto, non? Pero isto ainda non é concerto. Entón contan unha historia, cantan unha canción referida a esta historia, aplauda a xente, pero isto ainda non é concerto, non? Entón botas hora e media de show que ainda non é concerto. E a última canción, isto xa é concerto, veña, e remata, xa está. Entón isto é un pouco concerto que estamos aquí agora implantando. Pois de momento, imos, se vos parece, vou pechar aquí, así que pechamos primeira ronda. Estou aquí, mentras escribo, se entra alguén, vale, se non, pechamos primeira ronda. Vale, pois pecha a primeira ronda. Se entra alguén máis, se o fai moi ben, ainda pode retomar, puntos. Así que, sí, porque se alguén entra con 5 de desvantaxe, pero fai 5-5-5, 5-3 e 3-3, sí, gañaría por unha alguén que logo fixese a todo 3-3-3. O sea que hai posibilidades. Se alguén se incorpora agora, ainda pode pillar o show. Entón, imos repasar primeiro as puntuacións para que vexa que teño todo ben posto aí. Efectivamente, Javier Valea terceiro, Tilvega segundo, Barués primeiro e Calurio primeiro. Eso está correcto, non me falta ninguén, están todos os que son, somos todos os que estamos e de momento temos iso. Logo aquí repartiremos os puntos e iremos sumando. Se logo chega máis xente, pois chega máis xente. Vale, isto é un Excel, unha maravilla. Isto non reparamos en gastos. Isto é pretempada. Entón, veña xogo aí. Xogo, aí está. Que hai que darlle unha palmada que son as veces non vai. Puxemos aló. Vemos que por lo menos todos optades por podio. Lembremos, 5-3-2, 1 puntos. Vai ser 5-3-2 os puntos que repartamos. Somos o coche branco de arriba. Moi importante iso. Neste caso, 3 voltas. Musicote. Isto está sendo un pouco, claro, o problema de chocar cos coches é que eles poden, o sea que aquí non é unha idea boa andar aquí a batalla cos coches. Ahora mesmo xa sei que Javier Valea é o que está me dicindo, claro, canto a Javier Valea agora mesmo valle de terceiro para baixo, claro. Entón Javier está a tope con esta deriva da proba, pero aí imos concentrarnos. Aquí xa ven o tramo de rectas, que é máis doado sacar vantaxe, como vedes. Pero a ver se nos dá para chegar a primeiros. Vamos, digo, pillei este circuito porque non o teño tan memorizado como outros que tivemos que dar máis caña, porque este circuito non aparece tanto no xogo, aparece ao principio, que despois non tanto. Remata da primeira volta, imos de quintos, aí por pouquiño. Fixadevos nos tempos que imos marcando tamén aí abaixo. Agora esta curva é un pouco máis complicada, pero bueno, hai 3 voltas, a ver que pasa. Fixadevos que non queda moi despegada a parte primeira da carreira. A cabeza da carreira está bastante preto, co cal, pois iso, o mesmo que aquí ando pelexando neste tramo un pouquiño máis, pois logo tampouco van quedar lonxe se o fago ben. Esta é a curva, claro, que vou por fora, que hai que adiantar por fora. Cuarta posición. Está Javier xa dicindo porque fin, queda nada, esta recta é unha volta. De momento, terceira posición, camiño a segunda ou primeira. Non vai haber biscoto, A curva leva mal.
Bueno, é normal que neste tramo non gañe ou incluso perda unha posición. Se estou indo tomando as todas horripilantemente horripilante. Este tramo non está tan mal. Vale, estamos mantendo. A ver esas últimas dúas rectas, que son as que estou sacando a vantaxe. Non vos leo por respecto á competición. Sei que andades aí Bouzón dicindo jajaja. Non, algo dixo Bouzón. Veña. Segundo. Ollo primeiro, temos unha curva. E primeiro, ui. Ostras, pois hubo que arriscar, hubo que arriscar. Isto é Pedrafito Feceberio, é o Snowy Chicken, o Snowy Pita. Entón, o primeiro, por orde. A ver, que acaba de chegar tarde Farún e Bouzón, que voulles dar aí. Non voulles dar non, graciña por pasarvos. Ves como podo? Efectivamente. Pois entón, conto vos os que vos acabades de integrar, porque aínda podes participar, e se tedes moi bo tino, aínda podedes levar. Este xogo é o Super Wedding GP, feito por Bijuda, que o tedes en Steam, creo que agora mesmo un 12 euriños, está de oferta, imagino que un pouco menos. Entón, que estamos facendo? Pois imos dar un dos xogos, unha clave dos xogos para Steam, a quen acerte máis as puntuacións que estamos facendo. Imos facer 4 rondas. A primeira xa foi, neste caso, imos repasar o que acaba de acontecer, que é que tanto Baru como Calurio dixeron primeira posición, co cal estos son, bueno, aquí dándolle clic ao OBS para verse o streaming iba agora. Dándolle ao OBS para que anotar o 5. Entón, Baru e Calurio levan 5 puntos, o seguinte que se acercou máis, que é Tilvegal, leva 3 puntos, e Javier Balea, que xogou aí a baza de, bueno, se hai un accidente, pois sai o vencedor. Isto é sempre para que se alegre, ou para ben ou para mal. Pois 2 puntos. Entón, aínda vos podes incorporar, Farún, Bouzón, ou quen estedes entrando por aí no chat. Deixa un momento que vos poña aí o chat, por se estades comentando unha cousiña. Online é gratuito neste xogo? En Steam, sí. O que pasa que non ten online en sí, ten só tabas de puntuación. O outro online que ten é o modo local, o modo que podes usar o Remote Play de Steam. Iso sí, podes xogar en plan modo local, pero co Remote Play, que é como os que están xogando en remoto estivesen xogando contigo no sofá. É como que o mando se conecta no teu. Entón, se vos apetece aínda, por exemplo, Bouzón ou Farún, que son os que vexo que acabades de entrar polo chat, aínda participar, tedes agora, imos ca segunda ronda, nas predicións e recompensas da nas recompensas da canle tedes unha nova cousa que se chama aí Prediction Woden. Entón agora, cando de o pistoletazo de saída ca seguinte proba, que mola ir buscando, pois podedes marcar a posición aquí imos quedar. Imos facer outra de posición e logo xa imos ir con unhas de tempos. Tudo online aclarada. Pero logo ten as tablas de puntuación, xa vos digo, que é moi importante. Aí está. Xa vos digo, isto vai con palmada, isto vai con palmada. Entón rematamos. Imos que outro circuito. Imos agora facer un pouco unha cousa un pouco máis difícil. Que pode ser? Teñimos, así, de paso, ensinamos todos os tipos de... Mira, o Alia Polar, gaña aí. Que ben, que bonito. No, pero espérate que ainda non sabes ni que carrera vai, Farún. Ainda non, teño que darlle ok. Xa sí que te escuchos da bunte. Pero espérate, primeiro teño que lanzar a proba, darvos os datos para que logo faga esa predicción. Entón, imos a botar unha carreira de resistencia. Neste caso, pois imos a botar no Hudson Point, que ves que é un circuito con bastante recta. Pídenos 250 e temos que facer 8 voltas. Entón, imos pillar o coche máis potente que teñamos, que de momento creo que non pasa dos 224. É un coche de rally. Bueno, o agarre vai ben, a potencia vai ben. Sí, imos pillar este coche de rally para facer a prova de resistencia. Vale, entón, a cousa vai así. Temos este circuito, van ser 8 voltas. Imos con pouco, non toda a vantaxe de todo. E durante 8 voltas, pois temos que quedar na mellor posición posible. Entón, agora sí, a partir de agora que vou poñer polo chat, agora podedes durante estos 2 minutos, eso son 21:30 segundos, pois a 21:33, por exemplo, pechamos aquí liñas, iso, usar aí o dos cunchos, posición na que quedaremos. Pequena cousa, xa vexo que estás poñendo segundo aí. Veña, inclúo aí a Bouzón e Farún na táboa.
Que cousa engadida ten isto? O coche sufre danos. Pasaba na anterior, pero como aquí son máis voltas, hai máis posibilidade de sufrir danos. E se sufrimos danos de máis, a nosa posición é 12. Non hai outra. Entón, nada, estou aquí actualizando a lista. Predicción de Javier Balea, dimnos aquí primeiro. Predicción de Farún e Bouzón segundos. Faltaríanos de momento dos que participachedes. Tilbegal di 12. Ollo que está xogando aí forte. Claro, ten que facer cousas distintas. Dá segundo. Bouzón di segundo. Outra vez. Un momento que me están claro, estou mirando aquí donde non é. Non vexo se estás metendo cá esta. Sí. Ah, vale, que Bouzón fixo primeiro por fora. Vale. Non pasa. É máis que nada para ter presente. Baru di primeiro outra vez. Tilbegal 12. Ollo aí a xogada de Tilbe. Faltaríanos Calurio. Dos que sei que apostáchedes. Bueno, apostáchedes. Calurio di segundo. Hai moito segundo, así que aí vai haber puntos. E dices la mesma puntuación. Que neste caso, tal como está montada a cousa, se non entra ninguén, pois pode ser ou 5, 3 ou 2. Como non hai tanta variedade. Baru puxo primeiro. Perdade aquí. Vamos aquí a confirmar. Vamos poñer aquí o este. Quedan un segundinho por se entra alguén. 1, 12. Javier Balea 1. Tilbegal 12. Baru un primeiro, efectivamente. Bouzón son un segundo. E Calurio di segundo. E Farún segundo. Está correcto. E de momento puntos acumulados non. Puden poñer o número cardinal. Bueno, o que leva cero rato. Dios, todo de ciencia, de matemáticas tal. En fin, van ser 33. Pois alguén entra. Nada, faltan 10 segundiños polo coso meu. Se non tira, pois eu creo que xa podo alongar esta frase cando a remate. Pois xa estaría. Pois xa está. Así que de novo, palmada. Que a veces que a primeira palmada non vai, verdade. Entón, nada, pois iso. Temos aí bastante fe. Claro, aquí a cousa é... Imagina a voz Lisboa na miña mente. Logo imos subir unha fase de rally, que esa sí que imos ir dalle aí. Digo vos a miña predicción, se non lembro mal. Creo que o coche non é suficientemente potente nas rectas. Co cal nas rectas non vou ter vantaxe. Entón, teño que facelo ben nas curvas. Eu creo que pode ser un sexto quinto, porque creo que vai haber un momento co coche que non dá máis. Agora ben, claro, o matiz é, se en vez de sexto son sétimo ou oitavo, Tilbe leva a súa. Pero bueno, isto xa é a miña predicción. Que igual tome confundindo e o coche tira ben nas rectas e imos para arriba. Eu por darlle intríngules aí a Tilbegal. Por se queredes estar pendentes, cale a barra de vida, vedes aí o conta revolucións. Pois esa barra que está toda verde de momento, eso da vida. Chegará un momento no que se irá baixando un pouquiño. Se baixa por debaixo dos 3 cadradiños, digamos que se vai rexerando co tempo se non sufrimos danos. Entón, como mínimo hasta 3 puntos sempre rexenera. Vale, de momento... No, o coche é máis potente que a primeira vez que intentei. Agora estou tendo un coche bastante mellor do que contaba. Esta curva segue interesante. Ainda así, moi importante, non podo levar moitos golpes, porque se levan moitos golpes vou estar obrigado a non chocar con outros coches. Entón, se non choco con outros coches, pois igual non podo adiantar tanto como querería. Co cal, hai que ir aquí dosificando os golpes e ver como van os de cabeza. De momento cabeza non está moi lonxe, pero bueno, é normal na primeira volta. Vemos que este coche en principio parello ao meu, co cal ese coche debería ter unha potencia semellante a miña. Se estamos en cuarta posición. E primeira volta, como vedes, pois neste caso sí que vai ser unha prova un pouco máis longa e de resistencia. Quen é Guito Log, que está de 122. Pero fixados que nas rectas aquí non estamos gañando tanta cousa. Así que vai ser máis ben o couso de facer as curras ben. Preto o terceiro, así que de momento non temos presa, temos 8 voltas, bueno, agora xa unha menos, pero as curvas se quedan las ben, que senón logo empezamos a bater con todo e non vai ben. A ver se saímos con bastante velocidade por aquí. No, vedes que velocidade nas curvas non estamos
dando todo o que sexa. Ainda así, fixadvos, a distancia co primeiro máis ou menos estáse mantendo ca volta anterior, así que a cousa é facer ben estes tramos, porque logo por velocidade non está vendo unha diferencia, nin pa ben nin pa mal. Dosifícate a quedar segundo, efectivamente. Pois ben, estamos terceiros. O segundo parece que está relativamente doado, pero aquí imos pelear tamén polo primeiro. Xa. Esta curva que antes, aí cortando ben por dentro. Vemos que xa estamos cheirando os derrapes do de diante. Esas veces despista un pouco. Ollo, ui, ui, ui. Claro, aquí teñen que corregir un pouco a trazada. A ver esta curva. Bastante ben, saíume. Ollo, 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 que bonito quedou aí ese adiantamento. Bueno, adiantamento. Esa posta a carón, agora paseime. Claro, isto foi un pouco a que pasou onte de Verstappen e Hamilton, máis ou menos. Estamos aquí. Non vexo o primeiro. Primeiro creo que pillamos un nadiña. A ver, pois vai estar a cousa entre o segundo e o primeiro. Aí a non ser que haxe catástrofe, que me perdoe Tirvegal, pero de momento nesta está ben tirada. O que pasa que, claro, se fose unha velocidade máis alta é máis fácil levar golpes. Neste caso non tanto. Vemos que en recta sí que o vou pillando a este. Eu creo que o primeiro non lle estou pillando vantaxe nas rectas, o sea que máis ben nas curvas. Esta se afago ben, en teoría, en unha curva totalmente aceptable para pillar algo de percorrido. Pues nada, estamos en segunda posición. Así que temos aínda 5 voltas. Esta vai ser a prova máis longa do día, xa vos digo. Despois as dúas que veñen vai ser de tempos, co cal vai ser todo un pouco unha cousa un pouco máis tola. Bueno, esta curva, que tal? Creo que non. Claro, a non ter coche diante, parece que un poquinho primeiro estou lle pillando. Agora, será suficiente en 5 voltas. Pero un pouco máis preto está, como vedes. Está, seguro apoio. Árbitro, pito final. Moi importante, se conducides non leades o chat. Será na vida. Está aí. Non sei se o pillaremos en recta, vai a ver que facelo aí. Ollo Guitolog, que sigue segundo aí. De 122, perdón. Non sei como vedes. Vamos tentar facer esta curva un pouco máis. A cousa, de momento vou ser un pouco conservador, e se non, vale, xa empezo a ver os derrapes do adiante. De momento vou seguir a este ritmo, que creo que algo estou facendo ben, que algo estou no pillando a pouquiños. Se vexo que non, igual na sétima, na octava intento facer unha cousa un pouco máis desesperada nas curvas. Temos que estou facendo curvas co mínimos. Cousa interesante, vedes que se está facendo de noite. Unha cousa interesante deste xoguiño que, bueno, dentro da proposta gráfica, pois ten este detalle de estamos aí xa cheirando primeiro, xa vimos aí un pouquiño. Ollo, bueno, cousa interesante agora, veñen os doblados. Isto é unha cousa interesante. Xa os digo, este modo é unha parvada que simplemente meterse 6 voltas máis aos circuitos ou unhas poucas voltas máis aos circuitos, pero co tema dos dobrados e tal, é unha cousa que hai que traballala, xa vos digo que é un xogo que está interesante nese aspecto. Ollo aquí, este é un dobrado, este é un dobrado. Ese vermello é o primeiro. Bueno, non sei se vedes moi ben. Ese vermello sí que xa o primeiro. Ollo aquí. Ollo aí que me pasei un pouquiño. Bueno, te quedan dúas voltas. E claro, eu agora, se vos digo a verdade, non estou vendo é de noite, estou vendo peor. Porque tamén teño moita luz aquí con tema do streaming e tal. E xusto unha zona aí que me reflexa un pouco. Pero bueno, non fixamos cagadas, simplemente aí perdimos un pouco de tal. Ese aquí corriximos un pouquiño. Vale, non foi espectacular, pero estamos aí. Ollo, a ver que pasa cos dobrados. De momento creo que me perxudicaron máis a min que a máquina. Pois Mirami, perdón. Joder, non podo ler o chat así en rectas. Pois Mirami. Ollo aí que está tendo choque o primeiro. Vedes que o vermello está chocando cun dobrado. Aquí a IA non está facendo moi ben o seu traballo. Ollo, adiantamento por... Ui. Safety car non. De momento a saúde vai moi ben. Sinto por Tirvegal que está un pouco a velas vir. Bueno, vais levar 2 puntiños ainda así, se non teño mal o cálculo feito. Ollo aquí.
A piques de chocar. A ver, hai que manter esta primeira posición. Ollo que algún dobrado me pode facer tamén a min en algún momento. Creo que hai unha raíz por aí. Saudade os que estedes. Agora vos saúdo. Quédame unha volta e media e pouquiño menos. Estamos aquí para ver se quedamos de primeiro nesta carreira. Ollo que ven un coche vermello para atrás. Aproveito para presentarvos as categorías de zoom que ten este xogo. Vedes que podo poñer moi preto a vista, entón aquí non vexo nada a curva, ou podo afastala e así un pouco mellor. Xa está aquí as características do xogo. Seguimos. Ollo que está aí detrás. Ostra, corre máis que a min, nas rectas corre máis que a min. Está correndo máis que a min. Ollo. Ui. Non contaba eu. Ui. Bueno, pois hai que facer ben as curvas. Non chocarse, non. Xa vos digo, peor de todo é cabrarse con el. Vedes que a curva non a pega ben de todo. Vai estar aí, vai estar aí. Teño que sacar un pouco de ventaxe porque na recta vaime papar. Ai, queda unha curva e media. Se isto le chamamos curva. Unha curva, decides aquí. Ollo dobrado. Non sei onde vai o vermello de atrás. Creo que está. Está. Custou. Bueno, pois primeira posición. O primeiro, antes de nada, deixadme saudar aí a xente que vides de Ecos de Xigantes. Que tal? Benvidos. Mirami, Axo tamén, primeira vez que pasas por aquí. Isto en Simor de conducir por Vigo? Non, porque aquí ainda non hai tantas luces. Hai unha fase ambientada en Vigo. Que tal? Como andades? Pois conto vos a que andamos. Estamos con este xogo galego, que tamén, como vedes por aí, bueno, non Volta, mellor, sí, ten os textos en galego. Estamos, pois imos repartir unha copia deste xogo. Bueno, vai ser dar unha clave a xente que está participando agora desde o comezo. Pero bueno, se queredes sumarvos, ainda que sexa polo deporte, por xogar un pouquiño, e ainda pode haber algunha posibilidade, creo. Pois estamos facendo aquí unhas predicións de como están indo as carreiras. Entón, imos repasar. Neste caso, quedamos de primeiros. De momento están participando Javier Balea, que dixo un primeiro, co cal acabo de facer o rezo mesmo, de facer clic donde non era. Entón, os que quedaron de primeiro levan 5 puntos, así que a Javier Balea sumamoslle 5 puntos, co cal fa un total de 7, eso é correcto. A Baru, que de momento está clavando todo, pois son 10 puntacos, así que de momento está facendo perfecto. Tilbe, que, bueno, imos por orden. Entón, na segunda posición da predicción quedarían tanto Calurio, Bouzon como Farún, que marcaron segunda posición, co cal levan 3 puntos cada un. No caso de Calurio sumase esos 5, así que queda 8, así que normalmente ainda está en segunda posición, aí preto de Baru, tamén está Balea ben preto. Está tamén Bouzon e Farún, que son 3 puntos a cada un porque sacan de incorporar. E por último, nesta proba, pois quedou en terceira posición, 2 puntos, sumamos aos 3 que tiña antes Tilbe, así que son 5 puntos. Está correcto o cálculo, creo que nadie impugna, non? E nada, o dito, os demais, por se alguén se quere sumar e aínda, eu que sei, pois agora hai máis diversificación. Ahora sí que vai haber máis diversificación porque imos pedir tempos, co cal vai haber moitas posibilidades, máis difícil facer un empate. E aínda pode haber algún empate aí se Baru falla todo e alguén fai perfect, pois logra aí empatar. Dos que se acaba de incorporar e os que teñen xa algún puntiño máis, pois máis doado. Entón, como tedes que facer? Pois alguén se quere animar. Senón, isto é unha dinámica que imos intentar ter durante o resto da tempada. Cando comeza a tempada, isto é pretempada, lembrade. Entón, tongo co doblado. Bueno, tentei doblado, só fala de co que fixo o videoxogo. Entón, tedes aí o botonciño de cunchos, as recompensas da canle, vedes que hai unha cousa que se chama predición Woden. Entón, aí é onde tedes que poñer nun momentiño, cando vos diga comezamos, pois a vosa predicción. Neste caso imos pedir un tempo, non unha posición, senón un tempo. E ímolo facer neste caso cunha proba de rally. Neste caso estou pensando como facela para que teñades o máximo dos criterios para facelo, sí, vale. Vamos poñer o xogo para que vexades aquí o que temos. Un segundo. Sí, teño que darle a palmada. Aí está. Mira, temos cartiños e danos un coche de rally. E graciñas a Arczo polo seguimento, que vexo que ainda teño os emoticonos de Samaín. Moi ben, bueno, de Samaín ou de cousas de medo.
Graciñas por seguimento, Arzo. O dito, imos a este coche novo que nos acaban de dar. Así tamén vedes un pouco máis o sistema. Aquí de o Rally Giro. Ah, mira, pois é un cochazo de rally, 305. Pois veña, imos, xa que nos lo deron agora, imos tirar con este. E imos ir con unha prova de rally que nos pida, pois mínimo van ter que ser de 400. De 400 non temos acceso. E de 300 non podemos ir, non temos máis. Entón, o que imos facer, bueno, en vez de rally, imos facer outra cousa. Imos facer, pois ir a un campeonato que nos pidan máximo 300, unha cousa así. Temos algún desbloqueado por aquí. Mira, o clase C Tour, vale. Aquí piden, tope 300, necesito máis. Igual non temos, igual temos que baixar a outro coche máis baixo. Pero, non, xa sei que imos facer. Veña, neste son 14 voltas. Vai ser moi longo o circuito. Vai ser moi longo. Veña, pois baixamos de coche, que o máis doado. Baixamos a outro coche de rally. Veña, imos marcar un coche de rally mentras dos aínda pretempados, efectivamente. Isto vai ser todo retales, Tamén o grafismo quería cambiarlo e ainda estamos con cousas de tal. Imos marcar a ver un coche de rally Cinder, a ver que marcas ten. A ver se temos algún de 220 moito. Rally, no, este, eu de rally. Chegamos cartos, sí, vedes aí, 13.000, aí está. Mercado, moi ben. Imos cambiar de cor a... Pois, da igual, dá un pouco igual. Bueno, eso, con cada coche tedes cores. E algúns moitos imitan coches que existen, Eu non controlo tanto de coches, pero vai estar a cousa aí. Entón, veña, pois agora sí, imos ir a unha prova de rally das de tope 300. Imos cun coche de 264, vedelo aí arriba a esquerda. E imos ir, veña, pois aquí. Isto debe ser o rally de Cataluña, eu creo que. Pois esta prova, entón. Vale, imos facer un pouco... Teño aquí en info. Imos ver aquí os tempos. Vale, estos son os tempos. Eu en teoría fixen un 1.5. Teño feito un 1.5 aquí nun récord que fixen. Está feito un 1.5. Que basicamente vedes que é o que se me pedía para facer ouro. Co cal, non sei con que coche. Eu creo que era un coche peor, pero imos ver. Entón, imos facer. Teño 3 intentos e o que mellor resultado teña é o tempo que marcamos. Entón, vou vos pedir minuto, segundo e un decimal. Para ir a... Porque senón eu creo que pode haber moito máis empate. Porque eu creo que pode estar preto do un 5, un pouquiño mellor. Vou querer pensar que vai me ser mellor. Teño 3 intentos. Este circuito probablemente só fixen unha ou dúas veces e saquei esa puntuación. Entón, a partir de xa... Tedes que poñer a predicción e tedes que poñer minuto, segundo e unha decimal. Un decimal. Logo redondaremos, ¿no? Como me marca hasta milésimas. Aí está, Bouzón a primeira. Imos a anotar por aquí. Así que eso, lembro, bueno, deixo vos aí iso en pantalla para que vexades. O que tedes arriba de todo son os tempos dos mellores do mundo. O sea, os mellores que están aí no xogo, Tronkenovi, Febux, Bluebook, todos estes, están aí facendo 51 e cosas destas. Enténdese que moitos deles están usando un coche xa preto de 300 de potencia. Nós temos un de 264. Por ir dando as pistas por aí. Un 04, ponme un decimal, Farún, se non marco che 0. Se non marco che 0, pero se disco que hai o 0 tal. Jairo Valeo voulle marcar un 1 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, porque dixen decimais, logo redondeamos ben, pero tamén porque haxa posibilidade de empates, pero se non que se non to leo contando aquí para baixo e para arriba. Entón, vou aquí ir anotando, Valea 1, 0, 1 Estou poñendo comas en vez de puntos, efectivamente. Entón pensa que son datas. Moi ben. 1, 0, 1 vale. Tilvegal, que nos pon por aí Tilvegal? 1 0, 3, 0, vale. Farún 1, 0, 4, 0, 0, confírmame aí, vale. 1, 0, 4 0, 0. Algún dos que entrou, se queredes poñelo, xa sabedes, botón aí das prediccións e me lo poñendo. Veña, imos ver, repasar con vos, porque estou poñendo todo en orde, que senón aquí a lío. Bouzón 1, 0, 3, 9, veña. Farún 1, 0, 4 está. Jairo Valea 1, 0, 1 está. Tilvegal 1, 0, 3, 0 está. Calurio 1, 0, 0, 8. 1, 0, 0. Eu logo vou dar a miña opinión, Xa viches que tampouco sirve para moito. E quédame Baru,
que Baru estaba aí facendo bastante ben, está esperando aí. Imos dar un minutiño máis, que agora non me deu tempo aí a mirar. A ver, que acaba de entrar aquí unha cousa. Aí está, Baru, 1.04, 1.50. Está aí facendo a inversa. A última proba, xa vos aviso, vai ser unha de... A proba, digamos que teñen un reto semanal ou, bueno, bisemanal creo que dura, que é unha proba específica con un coche específico e hai que facer ese resultado. Pois faremos esa e vemos aí o ranking como está. Pois eu creo que non está case todos, non sei se alguén máis se anima, se hai alguén polo chat que quera animarse pero ainda está pensando, que diga tal. O teu está mal, vale, espérate, Calurio. Que repasa, Calurio, 1.0, pero está 1.009. Ah, falta, sí. Que me tiña aquí un 9 máis, que vin un máis, sí. Perdoa. E o resto creo que está correcto, non? Confirmadme por aí, eu creo que está ben, non? Eu creo que sí, un 0450, todo confirmado. Isto, como non hai notario, agora está ben. Correcto. Vale, pois nada, imos darlle aquí, pechamos liñas, bueno, poño polo chat, por se entra algún antes de que poña xa. Veña aí. Pois, eso, 3 intentos e o mellor tempo, que igual non existe no dos 3 intentos, pero 3 intentos e o mellor tempo é o que vale. Así tamén alongamos un poquinho. Imos poñer aquí o xogo para que vexades. E imos aló. Cerrada esquerda. Vale. Ui, vale, xa hai que mellorar. Xa hai aquí marxe de mellora. Dereita intermedia. Esquerda fácil. Vale. Aquí, esta primeira vai ser para ver o que hai. Esquerda fácil. A segunda vai ser xa para facer probaduras de que aprendín algo. E a terceira vai ser para facer a mellor. Dereita fácil. Eso na teoría. Vale, un coche que lle tarda, lle costa acelerar. Cerrada dereita. Claro, aquí teño que abrirme para facer logo isto mellor, pero sen chocar. Vedes que os choques Cerrada esquerda. fastidian moito. Dereita fácil. Por eso tamén quería facer unha resa intentos, porque a primeira vai ser un resultado, a verdade, pouco competitivo, por decirlo suave. Cerrada esquerda. Creo que agora estaremos nos movendos polo 1.10, seguramente. Dereita intermedia. Vale. A verdade que tampouco estou memorizando moita cousa, Dereita intermedia. Pois nin tan mal, un 6, vale, pois estamos aquí, primeiro resultado, un 6. De momento non batín a marca que tiña, pero bueno, vemos aí o resultado baixo, un 6, 150. Eu creo que uno superar, bueno, un 650, senón. Segundo intento. Agora nunha destas pasa un corzo polo medio e despista de moito. Imos co segundo intento. Recompensa 1500, moi ben, moitas grazas. Isto foi Rally de España 1. E imos co segundo intento. Mesmo coche. As dúas primeiras curvas son mellorables. Logo batín un momento aí cunha valla. Iso eu creo que 2-3 segundiños podría darnos. A ver logo a quen se chega máis. O sea que creo que estades por aí con resultados que se poden achegar máis ao que pode ser. Dereita intermedia. Cambio o conto aquí isto. Izquierda fácil. Aquí forzamos un poquinho, pero non. Izquierda intermedia. Non houve Izquierda catástrofe. fácil. Cerrada dereita. Este tramo non é moi rápido en sí, así que tampouco. Vale. Esta curva que antes fixemos cagada. A ver agora. Cerrada dereita. Bastante mellor. Cerrada izquierda. Dereita fácil. Este tramo igual quedou un pouco mellor antes. Cerrada izquierda. Cerrada izquierda. Dereita intermedia. Igual que o primeiro tramo creo que me saiu mellor. O segundo tramo non me saiu moito mellor que antes, Dereita intermedia. E un 2-2-50. Vale, imos a anotar este. Un 2-2-50, un 2-2-50, un 2-2-50. Bueno, poño no chat. No. Un 2-2-50. Vale, teño por aí. Estás oindo un copy en galego, claro. Este xogo está en galego, é un xogo galego, está en asturiano, está en valenciano, está en catalán, está en euskera, está en galego, xa o dixen. Está en español, está en portugués, está en inglés, todas as linguas da provincia. Da provincia, sí, da provincia e da península. Un 2-2-50. Agora mesmo
A ver, de momento, quen máis achega con un 2-2-50, se non o teño mal visto, é Javier no, Tilbegal. De momento está Tilbegal. Javier Balea está preto. O sea, se me lloro, vai ser para beneficio seguramente de Balea, e se non, de momento está en Tilbe. O pasa, se me lloro moito, pode estar en beneficio de Calurio. O sea que está cousa aí. Mis 10s, mis 20s. Nada, temos na canal de YouTube un análise entrevistado ao vídeo por se queres ver un poquinho máis, cousas agora xa que preguntas. Non me llores, un 2-2-50. Veña, pois imos ver se me lloramos. Terceiro derradeiro intento nesta proba. Final, sí. Non vin de que posición me quedei do mundo, que iso tamén é interesante. Vamos, Guitolo. Sí, agora sabes quen son, non? Agora cando te interesa sabes quen son. Vimos ver tempos, que isto é unha cousa... Mira, xa estamos de 48 do mundo, xa estamos aí a piques de meternos no este. Pois nada, vimos aí terceiro intento. Teño que mirar un pouco a segunda parte esta vez. Concentrarme tanto no que tiña mal. En fin, concentración, ahora vou falar menos. Cerrada esquerda. Cerrada esquerda. Uy. Comezamos regular. Veña. Dereita intermedia. Izquierda fácil. Ostras. Izquierda intermedia. Pinta complicada. Izquierda fácil. Cerrada derecha. Derecha fácil. Cerrada derecha. Cerrada izquierda. Derecha fácil. Cerrada izquierda. Cerrada izquierda. Derecha intermedia. Derecha intermedia. Izquierda fácil. Derecha intermedia. Nada, casi peor que a primeira. Para petaqueira, sí. Pasa, estaba aí dudando un momento. Arrisco máis, que se arrisco máis van pensar que estou xa fallando a posta. No, era arriscar por facelo ainda mellor. E bueno, que pois quedou en un 2-2-50 e o tedes, así que con este dato retírate. Xa estou retirado, non te preocupes, Calurio. Xa estou retirado. Entón, con este dato imos agora sí, un 2-2-50. Entón, o que está máis preto, a distancia de 5 décimas, se non me trabuco, é Tilbegal, verdade? Estou pretempada, efectivamente. Entón serían 5 puntos para Tilbegal. Correxídeme, creo que o dato é correcto, non? Correcto. Entón, así que suma 5 puntos, queda en 10. Estou facendo así un pouco sobre a marcha. Seguinte que está máis preto. A ver, temos dos posibilidades. Ou que sexa Farum, ou que sexa... Vai ser Javier Balea. Perdón, que este dato está mal. Bueno, o decimal entendedes que é aquí. Eso que tampouco... non, marca moi. Bueno, o decimal... Ainda que aparece aí como centesimal, é decimal o que estades vendo aí. No o resto. Neste caso, pois, por meter o un S é Balea. Ou Bouzón, espera, Bouzón. No, pois hai empate entre Balea e Bouzón, porque os dous están a 1,4 de 2,50, fixadevos. É certo o dato, verdade? Bouzón e Balea, empate, segunda posición, porque están os dous a 1 segundo 4 décimas. É correcto o dato, non? Suman 3 os dous, cocal 10 para Javier Balea. E suma 3, cocal ten 6, Bouzón. Está correcto. Seguinte posición, xa a tiro de nada, está o de Farum, porque o seguinte non sería Calurio. Sí, Farum está a 1,5, Calurio está a 1,6. É correcto o dato, sí. Entón, Farum levaría 2 máis, cocal levaría total 5, 2, e Calurio levaría un punto máis, cocal suma 9. E, fixadevos, neste caso, pois quedou fora Baru, porque quedou xusto 2 segundos por enriba. Estivechedes todos, a verdade, bastante ben. Pois vai estar isto, e que estades case todos, no, por non decir todos, bueno, máis complicado Farum, Bouzón, pero case por non chegar antes, pero a cuarta está xustísima, ou seja que Calurio ten que acertar un pouquiño máis que os 3 de diante, pero estades todos para levalo. Eu daríamos a todos, pero, bueno... Aquí Bijuda moi amablemente nos cede unha copia, que tamén yo agradecemos. Pero unha
É o que hai. Se non, probadeo e botamos os piques aquí, na táboa de clasificación. Claro. Xusto o que estou comentando. Mentras ti escribes eso, o que estaba comentando eu en maneira retrospectiva. Entón, nada, se non estou idelo pillando, imos meténdonos aquí todos no ranking. Entón, que imos facer? Xusto, mira, os piques. Imos facer o último, neste caso con tempo. Pero a miña clave de Steam xa non che vai valer, doucha, pero a miña clave de Steam xa... A dis a miña a da conta, non a do xogo, vale. Entón, un modo que ten este xogo... Eu aproveito pa musicote. Isto é un pouco canción de... You make me feel... Sí, a do usuario. Entón, hai unha cousa aquí que teñen, que son os eventos de tempada, que cada 2 semanas van cambiando. Este, por exemplo, que temos agora activo, remata o 23 de novembro, vedelo aí. Isto está en inglés, bueno, pues, porque no, tampouco hai para traducir para todo. Novembro, o 24 comezaría outro. Neste caso, vedes que estamos de 17 do mundo. O sea, tampouco está aquí, tampouco participa tanta xente, pero bueno, os primeiros do mundo están aí con un 0,5. Entón, este é un pouco distinto. Este, se non lembro mal, é un circuito ao que pegamos 5 voltas e vaise registrar a mellor volta que fagamos. Todos imos ir con ese coche que aparece aí, con o cal non hai moitas resolucións, eso, esa táboa é así. Entón, o mesmo vai ser petición que imos activar desde xa, cale o tempo que imos facer. Xa vos digo, ese tempo non é que este moi traballado, creo que fixen 2 intentonas, o sea, 2 intentonas con 5 voltas cada unha, un total de 10 voltas, pero a primeira non conta porque ides a comezades a 0 km por hora a carreira, entón non vai pa moito. Pero xa vos digo, é mellorable? Sí, non sei se moito. E hasta aquí as miñas pistas do que pode pasar. Así que abrimos abrimos o pazo de Meirás e abrimos o prazo para que lle dedes aí a isto. E aí, predicción de Farún, un 15.00, moi ben. Farún di que pasamos da posición 14. Fixadevos aí que a posición 10 está en un 0,9. Creo que Bijuda, que non o vemos aí, está entre o 12 e o 14. O propio creador do xogo está entre o 12 e o 14. E imos ir anotando aí que nos ides marcando. Entón, veña, poñemos aquí o sistema de Firefox. Comezaremos isto cando... Bueno, estamos os 6 que estamos. Se entrague máis agora mismo, pois eu agradezo yo que poña, pero bueno, estamos os 6. Agradezo a súa participación e todos os que están seguindo o directo propiamente tamén. Veña, repasamos aí. Farún, primeiro que di aí. Pois vai ser un 14 mallao. Un 14 00. A ver se mo pilla ben. Non sei se mo pilla ben. Veña, Bouzón, que todo é... Jairo Alea, vou en orde, que senón logo liba. Jairo Alea di... perdón, Farún dixo un 15, ves, xa comezou ben. Xa comezou ben, espera que... Vale, Farún está, Jairo Alea, un 14, agora sí, veña. Veña, que saímos desta. Pero que isto de ser streamer, está facendo Excel e logo xogando, isto é unha cousa... Multitasking, Bouzón, un 15.9. Un 15.9, vale. Bueno, sí, non marco aí, tá. Como son texto pretempada, efectivamente. E faltaría, non sei, Calurio e Baru, que Baru xa está últimamente aí a última, sendo o último que di. Calurio dinos son un 16. Faltamos Tilbe, perdón. Tilbe un 17. Tilbe está tirando polo xeral para atrás. Bueno, digo pola que marcaches de 12, non por nada. Un Calurio un 16.50. 16.50. En este caso, xa vos digo, bueno, non o dixei claro, pero só vou facer esa partida 5 voltas e o mellor que saia. Imos ter para aprender, pois 5 voltas. Faltanos Baru, que está aí xa no límite. En el límite del bien, en el límite del mal, en el límite del mal. Un 14.50. Que isto igual tiña que ter posto unha orde para que participades, pero bueno, en fin, cada un ten a boa fe, que ao final tampouco, é que tampouco tedes moita información previa. Sí, é o show, non, ok. Entón, confirmamos que están os tempos ben, eu creo que sí. Se mirades a mí, parece Marijuita Díaz ahora mesmo. Vale, xa está. Pois están as marcas listas. Comeza o último reto, a verdade, bastante apretadiño. Magua e Bouzón e Farún que quedaron un pouco tal, pero non sei se pode haber unha hecatombe. Non, é que algún dos de 10 puntos vai puntuar.
pola mecánica, somos 6, hai 4 postos que puntúan, por moi mal que fagamos de 10, hai un que vai puntuar. Entón, e aparte polas posicións que puxechedes, é complicado que non puntúen incluso máis de tal. Pero bueno, graciñas tamén Bozo de Farum por xogar e participar aquí co Recuncho, que xa, bueno, sempre andades por aquí, sempre bonito tervos por aquí. Na vida. É o que ter que hacer. Vale. Eu por aquí, por andar ao pique da estrategia. Moi ben, pois cambiamos outra vez ao xogo. E agora imos facer da palma. No, agora vou facer con chasquido, pois con chasquido tamén vai. Isto é unha cousa bárbara. Isto como, mira, isto é do Britney Spears, que era co xoga con un mando, pois ca outra man fago outro. En fin, pois nada, imos ver como vai isto. Mundial, entre os meus amigos que dei de primeiro. Que isto, bueno, hai xente do Twitch en galego que tamén ten o xogo e que estén aí vendo marcas. Por exemplo, Dinafgel aínda ten récords nalgúnas. Está de primeiro, dentro da xente de Twitch en galego que ten o xogo. Dito cal, pois temos aquí, por ubicarnos entre as puntuacións, o que mellor valorou foi Javier Balea con un 14 e o que peor Tilbegal con un 17. E logo, nese abano, pois temos aí varias posibilidades. Temos aí a tenda recunchera, eso é moi importante. Veña, imos aló. Que non lembro, vale. Un carril sen coche. Este é un coche máis rápido, xa vos digo. Así que... ostras, sí que máis rápido. Vale, primeira volta de contacto, xa vos digo. Primeira volta por moi ben que o faga. Como comezamos en seco, pois... E agora dirá alguén, en seco, claro, non chove. Sí. Vale, xa sei que circuito é. Vale. Aquí estamos facendo probaturas de cando virar, O sea que, primeira volta, como sabemos que non vai, estamos aquí. Vale, joder, este coche vaise moito, Xa lembro que seguía moito, veña. As seguinte 4 voltas son as relativamente interesantes para o tema puntuación. Vale, esta curva vemos que é mellor. Esta é complicada, claro, porque vais o coche moito. Ten aí, pega como cúa da boa. Vale, esta curva sempre vai parecer moi lenta, pero non adiantan mal, non adiantan mal. Moi ben, pois comezan as probas, as voltas que valen. Esta vai quedar, pois, uns cantos segundos por detrás, como se digo normal. Imos aló, a ver que pasa. Pasa que imos demais. Bueno, tamén está ben ser cun erro canto nos penaliza. Este é un coche que non agarra moito, xa vos digo eu. Mellorable este tramo. Non é horroroso, pero é mellorable. E tentei forzar tanto que... Bueno, a vantaxe é que esta curva pois permíteme facer un pouco mellor. Eso é unha... O sea, se hai unha cada en algún lado, pódese contrarrestar. Esta sí que hai que frenar, sí ou sí. Bueno, pois nada. Vemos, se saímos de aquí desta curva en un 10, quere decir que tardamos en chegar a meta. Ollo, 8 segundos, xa que sair desa curva son 8 segundos máis. Veña, a partir de aquí hai que mellorar. Tal. Agua. A ver, ainda pode... Se nesta non a cagamos, podemos mellorar un poquinho máis.
Imos mellorar uns 3 segundos. Co cal pode que estemos polo 1.16, 1.15. Imos ver agora. Un 15, vale. Veña, estamos aí, estamos aí. Aumento récord persoal. Oi, que xa o ia vir. Batín co túnel de Pedrafita do Cebreiro. Ai, ai, ai. Pois esta eu creo que xa é imposible mellorala. Co cal vou facer máis ben probas. Por exemplo, isto é unha boa proba. Aquí xa non tanto. O que pasa é que só teño unha volta para facelo ben. Leo vos agora no chat. Si hai máis a cabeza, risa por aí, vexo por aí. Pensade que o que fixen 15 foi cunha saída de pista e non ningunha curva especialmente espectacular. Esta foi relativamente boa, pero tampouco foi boa. Nada, esta vai ser peor tempo, incluso que o tal. Boas, Diego, boas, caramelo, estamos xa chegando ao final. Veña, última volta. De momento estamos en un 15-20. Concentración. Se pació, toma por saco. Veña, vai, hai que remontar. Este tramo non vai tan mal. A ver. Vai estar semellante. Creo que un pelín chisco peor. Pude ter arriscado máis na última, pero en fin. Efectivamente, un chisco peor. Mágoa de comezo. Un 15-20. Co cal, acabamos de superar. Acabamos de superar por 59 milésimas ao creador do xogo. Moi ben. Eso era o que queríamos facer en directo. Emotes dos Power Rangers. Veña aí, go, Power amarelos. Era boa, faltoume unha volta. Faltoume non meterme aí con esa cousa ao comezo. Porque se non fago do comezo, un segundiño máis facémolo. Bueno, está bastante ben. Aparte, fixadevos o salto que hai de un 15 a un 12. O sea, xa que o salto xa é tremendo entre a xente que está facendo os tempos. Cocal, graciñas. Imos ver como está a puntuación. Non sei se tedes claro que empuxo cada un. O 14 está aí, Balea non vai ser aí o que máis levou, creo, pero imos ver agora. Benvido Iván Varela. Faltou unha volta, é verdad. Era todo o que precisaba aquí. Entón, imos ver. Un 15-2-30. Un 15-2-30. Vou notar aquí abaixo para que non haxa un 15-2-30. Co cal se redondeamos sería un 15-2 o resultado. Entón, imos ver o que dixechedes por aí. Con un 15-2 o máis preto está... Espérate, que teño que pensalo. Con un 15-2 o máis preto está... E que hai empate. Se redondeamos hai empate. Porque, confirmademe, habría empate entre Baru e entre Bouzón. Un 15-9. Podemos entrar ao debate, ao detalle de que se fose 2-30, pois está máis preto do 9 que marcou Bouzón que o de Baru, pero bueno, dixemos que redondeábamos redondeamos. De todas maneras tampouco afecta para que non leva finalmente, porque en calquera caso Baru fixo mellor o resultado que tive, mellor que Javier Balea, mellor que Caluria, así que neste caso, incluso se queremos mirar o da tema da décima, non habría tal. Entón serían 5 puntos, tanto para mira, o Excel non me dá agora. Agora que fago? Que non me daba este, espérate.
Agora sí. Isto é maxia de me callo. Agora, entón, sumamos 5 puntos a Bouzon, serían 11. Sumamos 5 puntos a Beru, que fixo espectacular, salvo nunha, que non, que ao contrario, 15 puntos, vai ser para Beru. Calurio, bueno, o seguinte non sei se quedes imos mirando por aí. Boas Rampix, sí, o sea que no caso Bouzon non incluía. Por ver o resto, como quedachedes. O resto, se non miro mal, parece xa de Vigo. Un 15-9. Perdón, é Farún. O sea, leo todo o resto, era Farún, o primeiro. Non me decides nada, é Farún. Igual dixeche termo non o vin. O primeiro é Farún, que leva 5 puntos, non hai discusión. Entón, o sea, moi ben Farún, que fixo aquí pleno. Entón, agora sí, 3 puntos para Bouzon, queda en 9. Quedan 13 para... Pois Farún ao final estivo aí preto. Quedan 3 para Beru. E agora serían 2 puntos para o seguinte, que vai ser... Pois... Se non me vexo mal, vai ser... Sí, Tilbe, porque agora todo que sexa... Vai de arriba para baixo. Tilbe leva 2, co cal son 12. Jair Balea leva... Perdón, jolín. Espera un momento. Que estou mirando mal. Estou mirando no que non é. Está mirando no da terceira proba. Mima. Pedido VAR, sí. Non, pedido VAR. Entón, a ver, volvemos ao tema. Foi un 15-2. Entón, está máis preto un 15-2 que un 16-5. Correcto. Co cal mellor Javier Balea neste caso, 12. Despois aquí sería sumarlle 1, sería 10. No caso de Tilbe, que foi como quedou máis lonxe, pois queda como estaba, 10. Así quedan os campeonatos. Efectivamente, Javier me preto. Quedan os campeonatos con, mira, xustados a un punto e logo triple empate na terceira posición. Incluso de xente que chegou tarde, o sea, que espectacular. Así que, nada, pois graciñas aos 6 que participachedes, tamén a xente que vos pasastedes longo do directo e preguntando cousiñas, como Couses, que preguntou polo tema do xogo, Superweb en GP, xa tedes aí nos datos da descripción, tedelo en Steam. Baru, pois mando aí un susurro agora cando remato directo polo Twitch. Miramos aí como che paso a clave para este. O segundo non leva o xogo do programa, si, levas o xogo do recuncho, que consiste nun xogo de porcelana de recuncas, pero un xogo dunha única taza. Como xa tes, xa está.